A Fundación contra o Narcotráfico celebrou en Vilagarcía as finais do 8º torneo Intercidades Panos Brancos contra a droga. Con esta competición búscase mentalizar os alumnos dos valores do deporte para eludir o consumo de drogas. O deporte ten un montón de beneficios fisiolóxicos de saúde para as persoas e ademais ten valores moi importantes a trasladar, non? Esforzo, autosuperación, disciplina, resistencia ao fracaso, é dicir, aceptar a derrota como parte do que é o xogo. Eso axuda moitísimo a formar persoas moitísimo máis capaces. E esas persoas moito máis capaces, moito máis formadas, en última instancia son persoas moito máis preparadas para rexeitar invitacións despois a consumo de drogas, etc. En Fontecarmoa deronse cita 200 deportistas das diferentes modalidades, fútbol, baloncesto e atletismo, de varios institutos de Vilagarcía, Cambados e Ribeira, fomentando tamén o compañeirismo. Para recalcar a idea da aposta polo deporte, non? Temos atletismo, temos fútbol, baloncesto e, ademais diso, temos a ocasión de poder xuntar a xóvenes de Vilagarcía, neste caso, de Cambados, de Ribeira, de os lugares que veñen a xogar, porque isto máis que unha competición de alto nivel competitivo, digamos, valga a redundancia, se trata de unha pequena festa deportiva, non? Os equipos participantes eran mixtos e a idade dos deportistas situábanse entre os 12 e os 16 anos. Pois para hacer amigos, divertirse. Pois a verdade é moi ben, conocemos xente, pasámoslo moi ben, a verdade. Compañerismo, facer deporte tamén no día a día, que é importante. Creo que sirve para concienciarnos de que hay cosas que no se deben tomar y yo creo que es bueno para que toda la gente de nuestra edad sepa lo que es. Para finalizar, os deportistas firmaron unha bandeira na que escribiron a súa mensaxe contra o consumo de drogas. A Fundación contra o Narcotráfico continuará o seu labor de concienciación con actividades nos centros educativos.